Nas últimas semanas, o Concello de Ribeira sacou a licitación unha decena de proxectos en materia de infraestruturas e servizos que suman un investimento de 850.000 euros. Destacan entre eles as actuacións enmarcadas no Plan de Sustentabilidade Turística en Destino para revitalizar espazos con interese cultural, patrimonial e paisaxístico. Plan polo que o Concello de Ribeira recibiu 2 millóns de euros que remata en maio de 2026. Eso quere decir que todos eses proxectos que están englobados dentro deste plan teñen que estar rematados e pagados o 31 de maio de 2026 e temos moito traballo por diante. Temos moito traballo por diante porque todavía hai proxectos que están sin licitar, algúns estaban directamente abnegados, como pode ser esa senda do río Saíñas, que se paralizou ese proxecto, non se levou a cabo e, polo tanto, esta alcaldesa non está disposta a perder prácticamente 150.000 euros que son, ademais, financiados ao 100% por estes fondos europeos. Polo tanto, estamos traballando tamén xa nun proxecto alternativo que sexa viable executar e licitar en tan pouco tempo. Dúas das principais obras que veñen de ser licitadas son a creación dun miradoiro e centro de interpretación en Punta do Castro e a rehabilitación do lavadoiro da Penisqueira cun investimento próximo aos 200.000 euros. Estamos a falar de obras que acaban de ser licitadas como o lavadoiro de Penisqueira, como esa fábrica de salgadura de Punta Castro, pero tamén nos encontramos coa realidade de outros fondos europeos que son os que avalan ese carril bici que vai dende a zona da rotonda de Avenida da Paz, máis ou menos, ata Palmeira, onde está xusto ata o comezo desa senda que se está levando a cabo na travesía de Palmeira, e que ten un custo tamén de 600.000 euros. Estamos a falar tamén duns fondos que van cofinanciados ao 80% e que non queremos que se perdan. Neste caso, o proxecto estaba sin aprobar, tanto en trazado como o proxecto construtivo como a licitación. Imos moi xustos de tempo e o que temos claro é que se en algún momento ese proxecto vai a poñer en risco a economía ou os fondos do Concello, teremos que deixalo a un lado. Pero polo de agora, no que imos apostar é por levar adiante, licitar, executar absolutamente todos os proxectos e todos os fondos que recibiu e que quer poñer en marcha o Concello de Ribeira. Ademais de todas estas actuacións, o plan inclúe tamén outros proxectos en fase de tramitación, como a restauración da nave de Cerqueira ou o deseño e implantación da plataforma Smart Destino Intelixente.